xa que aquí a maioría dos que estamos o temos claro, Oxe Atiga participou en tres columnas e a explicación é moi doada. Foi a decisión tomada nunha asamblea de traballadores, xa que dende Atiga xa se leva tempo con concentracións de traballadores os xoves na Xunta. Co cal, o haber convocado esta folga neste mismo día, nos consideramos que por respeto a eses traballadores e por coherencia tiñamos que seguir mantendo esa concentración. Coherencia porque nos sempre dixemos desde o principio, levamos 2 anos e que isto solo se podía resolver na rúa, xa que aquí había unha decisión clara dentro de Europa de cargarse dentro do Estado español a construcción naval. E ten cómplices, claro que ten cómplices, cómplices como son o goberno da Xunta e o goberno do PP, que lesos de tomar decisión e de loitar por este sector industrial, miraron cara a outro lado e simplemente se dedicaron a facer cortinas de fume basados en supostos contratos de PEMES, cando eles sabían claramente que iso non podía ir adiante hasta que se tomara unha resolución inmediata e positiva da retroactividade. E respeto porque eses compañeiros están participando día sí e día tamén en estas concentracións, porque eses compañeiros non queren ser cómplices da destrución do sector naval. E seguiremos mantendo esas concentracións, independientemente das movilizacións que se fagan. En este caso, como coincide a manifestación, en todo caso sería tarde, seguiremos mantendo esa concentración. Fago ese chamamento a que esté todo o mundo aquí. Está claro que aquí o que nos estamos xogando é a vida, esa é a realidad. Cando falamos de que o sector naval é un sector estratégico, iso non só son palabras, son feitos. Son feitos porque o sector naval, tanto para Ferrol como para a comarca de Vigo, é de suma importancia. Da bisbarra de Vigo, o sector naval non fai máis de 4 anos, era o 30% da riqueza xerada neste contorno. Estábamos falando de máis de 10.000 postos de traballo, ca implicación que iso leva en outros sectores da economía. Como decían aquí os compañeros, os sectores do comercio, que en estes 2 últimos anos están asolados pola destrucción que se está dando en ese sector, igual que en outros. E ten unha clara incidencia a destrucción dos postos do traballo do sector naval. Hai un feito moi interesante. Se miramos na propia convocatoria de folga, só temos que mirar a incidencia, onde están os asteleiros e en que localidades. É un feito curioso que, sendo dramático a destrución de postos de traballo en caquel localidad do Estado español, o que temos que ter en conta é que aquí na Ría de Vigo hai 7 asteleiros. A destrución deses 7 asteleiros tendrá un impacto social e económico que xamás recuperar a bisbarra de Vigo. Por iso, temos que estar todos ao frente, xa se están tomando as decisións e a ninguén nos chama a decisión que se vai tomar aquí. Todos a tiñamos ben clara.